En Pontevedra gozó la Barta de enorme popularidad. Durante los muchos años que en ella residió, fue el poeta obligado de las fiestas locales, de las que se recordarán siempre, gratamente, las del Carnaval de 1900, en que con el pintor Demetrio Durán y el músico Puga y otros valiosos colaboradores proporcionó en la calle y en el teatro largas horas de expansión y alegría a casi todo el pueblo. Escrito no Centro Gallego, o 30 de xuño de 1925. E dende Pontevedra, para falar da pegada de Enrique Labarta nesta cidade, temos con nós a súa muller, que é a única representante femenina que temos entre os ponentes. E non queira presentala antes sin ler un par de estrofas do poema que nombrou Chema de defensa das mulleres. Homes, que delas falades sin tregua nin compasión, que bondades esperades, daquelas as que causades a deshonra e perdición. E ti, que a muller maltratas, que frutos recoller queres se a planta secas e matas? Mulleres que correndo a terra vades, deixando tras de vós rastros de gloria, e con paso liseiro camiñades o sacro tempo de eternal memoria. Vós, as de ilustre serie, que atopades nome inmortal nas páxinas da historia. Escoitad todas miña voz e unidas, desfilade ante o mundo orgullecidas. Beso artistas, insignes escritoras, que ao mundo deron producións divinas, grandes e admirables oradoras, políticas astutas e heroínas. Agora sí, Milagros Bará, escritora e cronista local, que ten escrito múltiples artigos sobre Enrique Labarta Pose no Diario de Pontevedra. Hola. Sí, así, Espera. Así está bien, sí. Ben, en primer lugar, quería agradecer ao Concello de Zas e a Tania Carreira e toda a organización, que prácticamente toda a organización é ela, ou casi que toda, por darme a oportunidade de falar da etapa de Labarta Pose na cidade de Pontevedra. Enrique Labarta Pose pareceme un dos personaxes máis fascinantes sobre os que escribín ao longo destes anos. E ademais falar sobre a súa chega e a vida cultural e social de Pontevedra é sempre un prazer. Labarta destacou por a súa obra narrativa, poética e teatral en castelán e galego, que chegou aos lectores en moitas ocasións en forma de sátira. Tiña unha increíble facilidade para improvisar rimas sobre a marcha. Iso é un don que só teñen certas persoas, moi poucas. Na Pontevedra de finais do século XIX e principios do século XX produciuse un cambio do modelo socioeconómico da cidade e o traballo artesanal deu paso ás fábricas, ás comunicacións e a unha puxante economía. Esta situación derivou nun aumento das actividades culturais moitísimas que facilitou unha gran proliferación de apertura de locais como o demanda de locais. En aquel momento había pois o Teatro Circo, o Teatro Principal, el Café de la Perra, el Café Moderno, o Cursal, en diferentes momentos, pero había moitos. Tamén as entidades, por exemplo, como o Liceo Casino, ou a Sociedade Liceo Gimnasio, ou o Recreo de Artesán, e moitas outras, promovían eventos culturais. Toda esta actividade cultural converteu a Pontevedra nun polo de atracción, sobre todo para poetas, músicos e literatos que se asentaban na cidade desde lugares moi diversos, non só dende Galicia. Na cidade de Pontevedra había, nese momento, cando chega Labarta, excepcionais debuxantes, pintores, músicos, escritores, cantantes, e foi lugar de paso de compañías de teatro e variedades, isto tamén como noutras cidades. Unha cidade de Pontevedra por la que pasou Concepción Arenal, na que viviu de feito,
os seus faladoiros, Castelao, Valle Inclán. Era frecuentada tamén por Emilia Pardo Bazán, por poner moi poucos exemplos, porque había moitísima xente máis. Era unha vila divertida, na que destacaba naquel tempo o humor, sempre presente, na que na poesía humorística e satírica tiñan moita aceptación para tratar calquera tema nos rotativos ou revistas. De feito, falando temas políticos, de feito a sátira pois viña moi ben, non? Porque se podía facer crítica, pero claro, non importaba tanto. Antes de que chegara a Labarta a Pontevedra, temos que o primeiro periódico que se funda, que aparece en 1842, Las Musas de Lérez, foi o primeiro xornal, era dedicado a ciencias, literatura e artes, fundado por Claudio Cubeiro o 14 de agosto de 1842. Despois había outro tipo de periódicos ou revistas, a verdade, de poucas páxinas, eso é certo, entre eles Galicia Cómica, onde se pode ler en todo o seu esplendor a Pontevedra humorística, El Buscapié, que era un periódico satírico de noticias e anuncios que empezan, que é importante, La Guindilla, un xornal festivo semanal que despois cambiou o nome de Xornal Festivo Semanal Domingueiro, quedaron tan ganchos co de Domingueiro. Bueno, Pontevedra en broma, que era unha revista literaria, unha publicación semanal que se editaba os domingos, tiña casi todas 8 páxinas, na que colaboraban coñecidos escritores e poetas de Pontevedra. O Quevedo de Galicia, xa Labarta, viviu uns 11 anos en Pontevedra e destacou por a súa paixón por as letras, o noso idioma e sobre todo por o seu gran sentido de humor. Chega a Pontevedra en 1892, coa que xa tiña unha relación cultural previa. Atopou na nosa cidade a horma do seu zapato para desenvolver unha actividade cultural en diferentes ámbitos, como escritor en narrativa, poesía, teatro e tamén como fotógrafo. Bueno, e tamén hai un tema moi relacionado coa música, pero que non me vai dar tempo a tratar. Cando chega, estableceuse na cidade no número 26 da Rúa Peregrina. Curiosamente, nesta dirección estivo situado o estudo de dous fotógrafos, Francisco Zagalo, que é emblemático en Pontevedra, e Juan Caramés. Como anécdota, comentar, falando da vida persoal, que un ano despois da súa chegada tocaronlle 5.000 pesetas na lotería de Nadal. 5.000 pesetas daquela era moito diñeiro, e como falaban non sei quen dixo, que con os seus aforros e demais comprou unha cámara, non me extrañaría, porque serían como 2 anualidades do que cobraba, 2 anos enteros do que cobraba el con su traballo oficial. Bueno, estivo en Pontevedra ata 1904. O traballo oficial que desempeñou, aínda que tiña o título de abogado, traballa na Delegación de Facenda. Entra en Pontevedra como de cuarta categoría en 1894 e precisamente en 1902 que gañaba 2.500 pesetas anuais. Ben, casou en primeiras nupcias en Santiago con Elisa Martínez del Río. Tivo fillos descendencia deste matrimonio, pero casou en segundas nupcias na capela do Urbe de Pontevedra a noite do 6 de decembro de 1903. Faime moita gracia porque, indo tanto para atrás, esos casamentos de noite, se casou o fillo da baronesa Thyssen de noite cando se casou, e xa foi como unha noticia algo estrano, pero antes era moi habitual. Se casou con Felipa Genovés Villó. De todas formas, de todos estos, na acta matrimonial, bueno, Labarta se casa con 50 anos, así consta, a primeira muller, claro, lóxicamente morre, e casa con, non coincide o nome porque casa con María Salvadora Genovés Villó, solteira de 46 anos, filla de Tomás Genovés e Elisa Villó.
veciña da calle da Rúa do Burgo e era oriunda de Valladolid. Actuaron como testigos na boda Javier Pintos Fonseca, do que despois falo un pouco, e Agustín Esteve. De todas formas, había familia, por lo menos unha está necrolóxica dunha irmán que vivía precisamente no Burgo. No Burgo é un arrabaldo onde o sur de Pontevedra está a final do ponte que leva o mesmo nome, a Ponte do Burgo. Bueno, Labarta ha calificado en multitud de ocasións como bate chispeante, notable, ilustre, popular, festivo, celebrado, distinguido, laureado. Conectou de inmediato coa sociedade pontevedresa por ser un home culto, boa persona, conversador ameno, con donde sientes e gran atractivo persoal. Eu sei que se me atopara agora, pois enamoraríame del, pero fixo. Nunha cidade pequena todos coñécense. Entre os amigos de Labarta atopamos personaxes cos que traballaba como ilustrador pontevedrés Demetrio Durán, Hermida, o ilustrador vilagarcián Benito López San Martín, o boticario pontevedrés e músico Perfecto Feijó, ou tamén o músico pontevedrés Isidro Puga Otero, por falar de moi pouco. Quero decir, hai moitísimos máis, pero non hai tempo. Pero, en concreto, hai dous amigos moi especiais. Un é Vito Saiz Armesto, escritor e catedrático de Lingua e Literatura, e outro, ao que lle unía unha estreitísima amizade, era o corredor de comercio e masón Javier Pintos Fonseca, ao que Labarta dedica o prólogo do libro Contos humorísticos impreso en Madrid en 1905. O final do prólogo, que é a última frase, din así: de Labarta a Javier Pintos Fonseca e a súa descendencia, din así: solo esta página se librará de la polilla porque mis hijos y los tuyos la grabarán en sus corazones para perpetua memoria de nuestra entrañable amistad. A súa integración, a de Labarta na vida cultural da cidade, foi total, máis aló do papel impreso. E fixo recitando en moitas veladas literarias musicais, como as do Círculo Católico de Pontevedra. Labarta se move a perfección entre os actores culturais da cidade, pero tamén entre os políticos, que participaban moitos deles en estos eventos, e ademais ás veces actuaban de mecenas, os Montero Ríos, González Besada. Labarta era moi agradecido. En Pontevedra dirixe, antes de chegar a Pontevedra traballou en publicacións como Café con Gotas, Galicia, o Galiciano se editaba en Pontevedra, entón xa estableceu pontes coa cidade, ou o Eco de Galicia na edición de Santiago Luga. En Pontevedra dirixiu varias revistas. Entonces, a importancia que ten este feito é que recupera na súa liña editorial a persoaxes populares, a escritores, ilustradores ou políticos que forman parte fundamental da historia da cidade de Pontevedra. De feito, nos artigos que eu escribo de crónica histórica local, na actualidade, recorro con moita frecuencia as publicacións de Labarta. A súa chegada á cidade xa colabora co Diario de Pontevedra, de Andrés Landín, un home moi ben relacionado. Un ano despois da súa chegada, dirixe e foi propietario de Estrato de Literatura, de edición semanal, 8 páxinas, e que só se mantivo durante un ano. Tamén pasou por diferentes impresores de Pontevedra. Os textos eran en castelán e galego, se editaron, non sei ben, entre 43 números ou 46. Na portada sempre un perfil con diferentes personaxes. Moitos eran políticos de Pontevedra, cun breve texto feito rima e cunha fotografía, como se pode ver na lámina. Asinados nos primeiros números por Labarta e despois por outros autores. Colaboradores habituais de Extracto de Literatura foron, entre outros, Moisés González Besada Imén, irmán do ministro de Fomento Augusto González Besada, Manuel del Palacio, Gerardo Álvarez Limeses, Alberto García Ferreiro, Eliodoro Castañaduy, Renato Ulloa ou Wenceslao Veiga.
Funda tamén a revista Pasatiempos en 1894, que está escrita íntegramente por él. Pero paso xa a seguinte, que sería Galicia Moderna, en 1897, do que foi director e despois propietario, que foi a máis exitosa. Era de frecuencia quincenal, tiña entre 32 e 34 páxinas, con fotos e grabados. Durou pouco máis dun ano. Contaba coa colaboración dos máis notables escritores e artistas de Galicia. Unha revista xa con formato e maquetación moito máis profesional, máis sofisticado, digamos. Integra obra plástica de pintores coñecidos e ilustracións máis refinadas do seu amigo Benigno López Samartín. Unha publicación con seccións como Hombres Felices, na que fala de tipos populares, Mujerío, que curiosamente trata bastantes mulleres francesas, non sei moi ben por qué. Algo moi importante, xa introduce artigos históricos sobre monumentos, partituras musicais, efemérides de Galicia, e deporte ou contos populares. Como colaboradores literarios tiña nesta revista, algúns repetían, outros non, a Gerardo Álvarez de Limeses, José Vega Blanco, Jesús Muruais, Torcuato Ulloa, Manuel Baralla ou, aquí, cousa importante, Celso García de la Riga. E as fotografías eran do pontevedrés Juan Caramés Troncoso, que coincidiu a chegada a Pontevedra na mesma, que era o mesmo enderezo do domicilio. Deste xeito, tamén Pontevedra recupera hoxe parte da obra fotográfica de Caramés. Xa como formato libro, como libros, Millo Miúdo, publica en Pontevedra, Poesías Festivas, paso ao Carnaval de Pontevedra en 1900, porque todavía hoxe, na actualidade, a xente reconoce as fotos do Carnaval de 1900 de Labarta e de Demetrio Durán. Digo hoxe, na actualidade, que unha cousa foi o Carnaval máis exitoso de toda a historia dos carnavales de Pontevedra. Entón, Labarta participou na preparación do famoso desfile de Carnaval organizado por la Sociedade Liceo Gimnasio co seu gran amigo, excelente dibuixante e ilustrador Demetrio Durán, que deseñou as carrozas. E como podes ver, a calidade dos debuxos de Demetrio Durán, Demetrio Durán tamén, digamos, é outra figura a reivindicar, non? Entón, estas carrozas, na fotografía de derecha se pode ver que se fixeron como as deseñou Demetrio Durán e desfilaron no Carnaval e tiveron moitísimo éxito. Deste entroido, Labarta creou un propósito en tono de parodia, Pontevedra 1900, que se estreou no Teatro Principal un mércores de cinza, con música para os coros de Isidro Otero Puga e os decorados do xa mencionado Demetrio Durán. Nesta foto, podemos ver sentado a dereita a Labarta e en pé Demetrio Durán. Labarta admiraba a Demetrio. Dixo Labarta de Demetrio: Dios hizo el mundo en 6 días, pero yo creo que si lo encargase a Demetrio Durán, lo hubiese terminado en 5. Eu penso que tamén. Para lembrar este entroido, editouse un opúsculo ilustrado, obra de Labarta, a venda a módico prezo de 2 pesetas. Despois, en Pontevedra tamén se estreou a zarzuela El alcalde de Matalarrana. Matalarrana ou Matalarraña, porque Matalarraña existe, non sei se despois cando falemos na posta en común, para telo claro, que se estreou unha zarzuela, fixo o texto no Teatro Principal de Pontevedra en 1901. E anunciouse a edición do libro, de formato libro desta zarzuela, pero eu non tive máis noticias deste asunto. Tamén escribiu en Pontevedra o seu poemario A Dormideras, que se anunciaba deste xeito, por parte de Labarta. Este libro cura radicalmente el insomnio. Basta ler un par de poesías todas as noches antes de acostarse. Eu río moito cada vez que leo Labarta.
Ben, e despois como pezas relacionadas con Pontevedra, pois moitas deste estilo, deste xeito. Esta foi editada no Diario de Pontevedra, entón ten breves pezas tituladas Río Lérez, Pontevedra ou Miña Pontevedra. Falando da súa pegada, a súa morte, el Diario de Pontevedra publicou un soneto inédito en 1925. 2 anos despois, en 97, publícase o poema La lei del mundo. O curioso que o publica o Boletín Oficial del Colegio Provincial de Médicos de Pontevedra. É dicir, cando Navazda morre, a consternación en Pontevedra é moi fonda. E despois estou rematando xa para... Bueno, Labarta fotógrafo deixounos na cidade e da cidade un testemunho gráfico de enorme valor histórico. Había quen dicía del, é certo, hai que reconocerle como el más hábil e ingenioso de los que cultivan el arte fotográfico. En Galicia moderna, Labarta achega a súa faceta de fotógrafo que comparte con outros corresponsais, como o fotógrafo vigués Campo Moreno ou Manuel Chicharro. Esta, por exemplo, é unha fotografía dos componentes do Club Náutico de Pontevedra en 1897, que se publicou en Galicia Moderna. E eu que vin miles e miles de fotos de Pontevedra antigas e tal, e moi antigas, a primeira vez que atopo esta foto é en Galicia Moderna e nunca, é dicir, que se pode facer unha catalogación e descúbrenos aos pontevedreses fotografías que, porque, é dicir, o arquivo fotográfico de Labarta eu descoñezo se está en alguna parte ou se o ten alguén, non? Entonces van aparecendo fotografías así. Outra referencia no campo da fotografía é que en 1899 fotografía os diputados provinciais de Pontevedra na Gran Vía, antiga Gran Vía, ou sea, Avenida de Montero Ríos, que está ben sempre levarse cos políticos, aínda que os poña a parir canto fai arribas. Bueno, é o autor das fotografías tamén do opúsculo El Carnaval de 1900 en Pontevedra. Esta, por exemplo, é unha fotografía feita por el. Bueno, unha faceta que me chamou a atención é a súa relación cos inventores ou pioneiros. Durante ese ano, o 1894, Labarta Pose participou na instalación dun fonógrafo na rúa do Gonzalo, que é unha rúa moi céntrica de Pontevedra, e graváronse temas interpretados por o barítono pontevedrés Víctor Cervera Mercadillo, bueno, unha alborada, cantos galegos, unha habanera, outras. Durante moitos anos se pensou que esta era a primeira grabación fonográfica de Galiza, pero moitos anos despois, no 2012-2013, es decir, estudos de ese momento, chegaron á conclusión ou a certeza de que a primeira grabación realmente había sido feita en Coruña, en 1893, por Lorenzo Golis, que rexistrou a Alborada de Veiga e outros 3 temas cantados por Orfeón Eco da Coruña. Con relación aos inventos, como curiosidade tamén comentar que a vocalina, a vocalina é un instrumento musical patentado por o inventor pontevedrés Severino Pérez, que se conserva no Museo de Pontevedra, pero na actualidade descoñécese como se usa. O sea, xa se sabe que é musical, pero non se sabe como se usa. Este instrumento presentouse no teatro principal e o propio inventor Severino Pérez interpretou 2 pezas con el. Un intelixente sentido do humor de Labarta levoulle a escribir un versos dedicados á vocalina na súa liña jocosa aos que lle deu lectura no segundo acto. E dicían así: lo grandioso, lo divino, con lo vulgar se avecina, y para su vocalina le bastó a don Severino un fuelle de cocina. Durante o terceiro acto, curiosamente, houve un dueto que cantou tamén o Víctor Cervera Mercadillo con unha señorita Villó,
pero non sei se esta señorita Villó era a que sería despois a súa muller en Pontevedra ou alguén da familia. Ben, e xa rematando, en total obtivo Labarta en diversos certámenes 6 premios de honra, 25 primeiros premios. Foi premiado en multitud de ocasiones nos Xogos Florales de Pontevedra, o de 1900, 1903 e outras. Falo agora por primeira vez, falaba antes con Jorge, que lle comentaba que para mí Labarta é o primeiro rapero de Galicia, por así decirlo, non? Porque, se me o permitides, se ponemos un pouco non? Unha música así, e din: lo grandioso, lo divino, con lo vulgar se avecina, y para su vocalina le ha bastado en Severino un fuelle de cocina. Quero decir, ten música, e non só isto que acabo de ler, sino tamén no tema referido a muller que falaba Caña, que teño aquí ese arremeto, que me parece interesante. Por exemplo, que dice sobre a muller e o maltrato de ti, que a muller maltratas, que frutos queres recoller, se a plantas secas, se a matas. Quero decir que ten moita musicalidade, non? Entón, a mí pareceríame estupendo que para dar difusión a Labarta, plantexar en grupos musicais, non? Que están a facer fusión e demais, pois recoller estes textos que están de moitísima actualidade de Labarta e teñen unha calidade increíble, é dicir, pois pareceme unha idea pois moi boa, que non se fixo. E bueno, falaba tamén con Jorge que Antón Reixa nos inicios da súa carreira musical e tal, recollía frases e tal da Galicia, dos povos, non? Dos dichos populares e tal. Eso tamén abriulle moito, digamos, as portas, non? Tivo un público moito máis amplio e moito máis interesante. Bueno, decir que Labarta faleceu en 1925 e que, como dicía, en Pontevedra ten unha rúa, a rúa Enrique Labarta, que está ao lado da cafetería Branco e Negro, entre Villapilar, dos Martínez Bautista e o Blanco e Negro, que é unha calle moi curta, e que iso dá unha idea da desolación que quedou na cidade, o saber da morte de Enrique Labarta no accidente de tren, bueno, a consecuencia do accidente ferroviario de Barcelona. Bueno, e pola miña banda nada máis, e gracias por escoitar.